vamos a dar comienzo a este pleno con un único punto de orden do día, que é a aprobación do Plan de Acción para o Clima e Enerxías Sustentables. O Pacto dos Alcaldes para o Clima e Enerxía consiste nun compromiso dos concellos signatarios de facer propios os obxectivos da Unión Europea para o ano 2030 e reducir as emisións de CO2 no seu territorio de polo menos o 40% a través de medidas de eficiencia enerxética e dun maior uso de fontes de enerxía renovables. Para conseguir estes objetivos, os municipios adheridos comprométense a redactar un plan de acción para o clima e enerxía sustentable no prazo de 2 anos. É por iso que este ano 2020 o Concello de Roi solicitou á Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda unha axuda para a elaboración do mesmo a través da orde do 5 de maio de 2020, polo que se establecen as bases reguladoras para a concesión de axudas a entidades locais asinantes do Pacto dos Alcaldes para o Clima e Enerxía Sustentable. A axuda que foi otorgada na mesma establecese que o plan debe ser aprobado polo Pleno da Corporación. Polos motivos expostos a Presidencia, proponlle o Pleno da Corporación aprobar o Plan de Acción para o Clima e Enerxía Sustentable do Concello de Roi. Pues isto é... nos adherimos, ben xa con referencia ao ano 2020, adherimos no 2019, e entón temos que facer, digamos, un proxecto para que é un plan de acción para o clima e a enerxía sustentable, que é o PACES. Entón, mirar ou en carencias ou accións que hai que emprender, outras xa están facéndose, como nos temos, por exemplo, con cambios de LED, de biomasa, que estamos aquí con a caldeira que se puxe tanto para o centro médico como o centro de saúde e máis para o Concello, pois no polideportivo, placas solares tamén no campo de fútbol, e estes cambios a LED, incluso no Concello pois tamén se cambiaron, digamos, bastantes estamos procedendo paulatinamente a eses cambios. Entonces, digamos que este pacto, da qual depois faz unha introducción que hai aquí, e pois describe o municipio, e depois vamos vendo, digamos, o que podemos e vamos a facer, que é o interesante, e de que forma vamos a contribuir a que as emisións de CO2 pois que realmente pois diminuyan. Entonces, por iso, o primeiro é facer isto e seguir avanzando no que neste detalle, neste plan de acción que queda aquí detallado, e ir traballando sobre él, tendo un criterio sempre de dar reducción, nós de contribuir o noso Concello, somos denos casi 4.000 euros para este proxecto, e de feito está aquí. Entonces hai que traerlo a pleno. Entonces aquí tamén hai un análisis da adaptación ao cambio climático, os riscos están identificados e se están levando a cabo mediante iniciativas para mitigalos no eido da reducción desa emisión de gases. Eu creo que isto é unha cousa moi interesante para que no futuro teñamos un mundo mellor. Por iso traemos, necesitas aprobar aquí en pleno, e o traemos con toda a vontade de que isto vaya para diante, e pido por iso o voto afirmativo para que isto o vamos a levar a cabo, para maior, digamos, con maior consenso posible. Sí, estou de acordo con usted, é un plan moi interesante. Sí que é certo que, a ver, podemos apreciar perfectamente ser un patrón común para os concellos que solicitaron esta axuda, pero non lle quita importancia, está ben elaborado. Para a mellora da eficiencia enerxética e a reducción da pegada de carbono, isto todo recollido na Axenda 2030. Hai un compromiso, establecese aquí un compromiso para a reducción das emisións de CO2 no territorio municipal nun 40% antes do 2030. Eu espero que este compromiso se chegue a facer. E a mí resultou especialmente interesante a parte de incendios forestales. Aí hai un
recollen a información do Plariga 2019. E resulta extraño que non collen o do Plariga 2020, pero, bueno, as diferencias que hai entre un e outro xa son menores, así que tampouco ten maior importancia. En canto ás accións que se exercen, bueno, hai do sector privado, Concello, despois hai sobre mobilidade. En canto ás do Concello, a mí aparecen accións moi interesantes, como son a intervención na mellora da eficiencia envolvente dos edificios municipais, a eficiencia bioclimática das instalacións, a produción de auga quente sanitaria mediante paneis solares e instalacións, o sistema de calefacción xeotérmica ou aerotérmica, ou a sustitución de luces LED da rede diaria, por lámparas LED, perdón. O que se acaba de referir. E con respecto a este último, que me parece unha parte da máis importante, pois que o consumo enerxético do Concello, quero recordar que eran en torno a 200.000 euros ao ano, non recordo de memoria, pero creo que eran en iluminación pública. Quero me referir a que no 2017, en marzo de 2017, nos realizamos esta moción para a mellora da eficiencia enerxética, en a que establecíamos xa a sustitución progresiva das iluminarias públicas por lámpadas LED, nun sentido no que vamos agora. E para iso pediríamos a elaboración de realizar, dixemos textualmente, así está recollido na acta, realizar un estudo de valoración da posibilidade de desenvolvemento progresivo, constante e continuado da mellora da eficiencia enerxética do alumeado público de Rois. Esa moción, esa proposta do Partido Socialista, foi rexeitada cos votos en contra do Partido Popular, únicamente cos votos en contra do Partido Popular, o resto de grupos votamos a favor. E a miña pregunta é moi sinxela, por que o que antes non valía, ora vale? Eu se digo, a mí isto parece un plan moi bo, e vamos a apoiar, evidentemente. Todas estas cosas hai máis. Pero creo que todos temos que ser un pouquinho máis sensatos e máis racionales. En este sentido, ustedes non poden seguir votando de forma negativa as propostas do Partido Socialista, ou eu creo que non deben votar, e deben pensar un pouquinho máis no interese xeral do Concello. Fai 3 anos que nós fixemos esta proposta. Ora ben, este plan está ampliado, evidentemente. E nos vamos votar a favor porque é un bo plan. É un bo plan. Pero, cando fixamos nosa proposta non era tan boa. Mire, usted a proposta que fixo, as propostas que usted fai, aquí son atentos. Que fai o meu grupo. Porque o seu grupo, sí, pero este é o portavoz, non? Entón, estamos falando de que nós... Non individualizo. Bueno, cada un ten unha forma de actuar, usted ten unha. Eu discrepo dela, perdón, pero bueno, usted actúa así. Eu tamén discrepo. É unha forma bastante rara de actuar en unha corporación. Sí, esa, ten algo usted, que se cree superior. Non, señor, que non é superior. Mire, isto nós xa estábamos facendo a cambio de LED, xa yo dixen daquela, nós estábamos facendo aforro energético, xa tiñamos placas solares, xa estábamos lo facendo. Que me conta a mí usted de que, lógicamente, este pacto é algo totalmente distinto ao que usted propoñía? Que me está contando? Estamos dicindo eso, pero atreves a decirlo aquí, con esa forma de actuar que parece que perdonando a vida aos demais. Pero quen é usted para decir eso? Quen é usted? Ciñas a eso, me entende? Sí, señor, tense que ceñir a eso. Usted é representante aquí dun grupo político. Estamos apoiando isto. Ustedes sempre ven dicindo que se nos... Pero vamos, non se lle dixe daquela que nós estamos facendo cambio de LED, cambios de caldeiras de biomasa. E unha cousa é cando se firma isto e a partir de aí se ten unha directriz, e outra cousa é o que nós xa estábamos facendo. Xa, a sustitución de LED non o facemos, lógicamente faise progresivamente. Non se fai todo de golpe porque económicamente non é sostenible. Entón, hai que ir facendo as cambios pouco a pouco, e xa se están facendo. Pero aí a decir que xa non, esta proposta, por favor, que proposta? Que propón usted? Que propón usted? Que sea realmente creíble. Pero creíble. É creíble o que usted propón? Señor, vamos a ver. Non, ten esa forma de dicilo como que nós, que xa propoñemos, pero usted pode propoñer o que queira. Entende? Pode propoñer o que queira. Está no seu dereito. E nós, no dereito de seguir o criterio un ou outro. O mellor criterio por veciños e para as veciñas. Non como usted, que só quere ir dunha parte. Esa é a diferencia entre usted e nós. Por eso está aí onde está. Señor alcalde, entendo usted que a palabra.
Bueno, ir aquí dixirme a min que vou en sentido macarra ou que me creo superior cando usted se comporta como se acaba de comportar. De macarra, Parece de increíble. Por favor, eu a usted de escoitei. macarra non yo dixe. Bueno, estou dicindo, é unha forma de expresar, usted expresou no xente ou expresei no outro. Esta proposta que foi feita en 2017 falaba de facer un estudo. Xa lle estaba dicindo, non tan amplio como este, non circunscrito. Íbamos concretamente a mellora da eficiencia do alumeado público, mediante LED. E votaron en contra. Igual que votan en contra de moitas outras cousas. Igual que votan en contra de moitas outras cousas e propostas que facemos. Simplemente porque as facemos nós, ou esa danos a sensación, ou esa é a sensación que ustedes nos transmiten. E despois, ás veces, resulta que se fan e non o comprendemos moi ben, porque tiñamos o eso, supostamente, usted dixo no pleno de investidura, que éramos a corporación de todos os vecinos de Rois. E, polo tanto, se as propostas son boas, debemos mirar o interese xeral e non de que onde veñen. Eu vou votar isto a favor. Ese que digo, é un bo plan. A mí non me costa recoñecelo. E eu pediría que ustedes fixeran exactamente o mesmo cando algo é bo. Que dá igual que o faga o Grupo Socialista que o Grupo Popular que o BNG. Se é bo para os vecinos, todos deberíamos ir na mesma dirección. Permíteme dicir unha cousa. Sí, señor, sí, señor. Mira, o tema das lámparas LED no alumeado público leva máis de 5 anos a 6 anos sustituíndose as que se funden, sustituínse todas por lámparas LED. E os alumeados públicos, as novas que se poñen, todos se pon en LED. Entón xa se está actuando nisso. Señor dos Santos, vou ler literalmente a acta. É un dos concellos que menos pagan en electricidade en que se están a cambiar, como usted di, que é literal a acta, a cambiar as bombillas por LED, por bombillas LED. Nos daquela o que propuxemos foi por cambiarlas por lámparas LED. Unha cousa é a bombilla LED e outra é a lámpada LED. Son cousas moi diferentes, e teñen unha eficiencia moi diferente. Esa foi a proposta que nos fixemos. Ustedes daquela cambiaban as bombillas que se iban rompendo por bombillas LED. E nós dixemos de cambiarlas por lámpadas LED. E así que tomou a nota, e fixo, eu reconozco. Pero non porque me propoño usted, señor. Que me Pois conta para usted? bombilla, Claro, porque estamos nós facendo... Vaya casualidade, señor alcalde. No, vaya casualidade que usted trae unha proposta que nós estamos realizando. É que isto é un colmo. Pero este... É que é un colmo, señor, é un colmo. De verdad, vai a ser que non esas ambigüedades. Pero que ambigüedades? Ambigua usted. Sempre di o É mesmo, algo sempre que- di o mesmo. Estamos facendo, No, pero por qué? Por que o mesmo? É que chega un momento que non é creíble. A usted non lle gusta. A mí non é que me guste nin que non me guste. Eu estou lle dicindo que este plan é boa, trae Bueno. cousas boas. A ver, vamos a votación entonces. Nos votamos a favor. A favor, usted? No, eu a favor. Ah, bueno. Está ben. Bueno. Pues venga. Nada. Bueno,